Ola, bons días a todas e todos. Imos dar comezo a este breve acto inaugural do seminario Os museos na sociedade actual, a situación en Galicia, unha perspectiva crítica. Acompáñame na mesa o membro do plenario e a alma deste seminario, que é Carlos García Martínez, e, naturalmente, Mari Carmen Martínez Insua, que é directora xeral de Patrimonio, a que aproveito para agradecer vivamente a súa presencia aquí. Faremos unha presentación breve, como dixen. Con isto non quero coartar a liberdade dos que me acompañan, pero o importante creo que é o que se vai dicir despois polos ilustres ponentes que están convidados e que aceptaron vir, de modo que Carlos García Martínez, de entrada, ten a palabra. Bom día, señor presidente do Consello de Cultura Galega, señor editor xeral do Patrimonio Cultural, señores ponentes, señoras e señores. Desde os primeiros momentos da súa creación, o Consello Galego de Museos fixouse como un dos seus obxectivos a realización duns coloquios periódicos encarreirados a analizar a realidade dos museos en Galicia, na idea de ir conformando unha diagnose do estado destas institucións culturais que se revelou, de certo, como preocupante. En todos estes coloquios contouse coa presencia de salientes museólogos e especialistas foráneos co fin de saber das experiencias levadas a cabo no eido da museoloxía noutros contextos europeos. O tratado naqueles coloquios, ao fin o estado da cuestión, foi reflectido en varios volumes que hoxe constitúen un contributo non pequeno a unha daquela parca bibliografía da museística en Galicia. Hoxe, transcorridos arriba de 30 anos, o estado do sector segue en parecidos niveis de precariedade, persistindo moita das feblezas que se viñan arrastrando históricamente. Entrementres, na nosa contorna se producían e seguen a producirse sustanciais cambios no eido da museoloxía consoantes cos acontecidos na sociedade contemporánea. E pois, a propósito deste seminario que organiza o Consello da Cultura Galega coa colaboración do Consello Galego de Museos, analizar e reflexionar sobre a situación dos museos en Galicia hoxe en día. Mas para isto, compre ter en conta as correntes de debate e experiencias que acerca da problemática xeral destes centros se levaron a cabo no contexto internacional. Sen dúbida que a reflexión que saia das exposicións aquí presentadas será dun indicado interese para esculcar dende unha ampla perspectiva na feble situación deste sector e das súas posibles causas. Reflexión que entendemos debe abranguer a máis unha ollada introspectiva de índole crítica sobre a tarefa dos museólogos e técnicos e do papel que deben exercer no anovamento actual da realidade museal. É ben notorio que no sistema cultural galego o mundo dos museos foi, dende tempo, dos máis desfavorecidos, tanto dentro do ámbito das administracións públicas como mesmo dende o das elites intelectuais. Somos conscientes que estas institucións requiren de forma ineludible unha profunda revisión que posibilite a súa adecuación ao rol que a museoloxía actual se atribuye e abrirse e dar resposta ás novas demandas sociais acometendo os precisos e inadiables cambios que isto comporta. Porén, hai que ter moi presente que a propia historia dos nosos museos constitúe unha peza no camiño para o seu anovamento, E isto é así porque o proceso de tránsito dende unha anticuada concepción dos museos como almacéns visitables a ser centros creadores de propostas vertebradoras e dinamizadoras da vida cultural dunha comunidade que en Galicia comezou moi seriamente, non é aínda un proceso concluso
e as museoloxías que avaliaron estas novas concepcións apenas teñen historia entre nós. Compre non esquecer que durante tempo estivemos a marxe dos debates daquelas tendencias innovadoras ás que só últimamente nos estamos incorporando. Non é exaxero afirmar que o sector permanece nunha situación inquietante. A ausencia dunha política definida, as carencias na súa ordenación e regulación, a complexa e múltiple titularidade dos centros e a súa tipoloxía, entre outros motivos, propiciaron unha anomia xeradora dun prolixo repertorio de sucedáneos de museos, dos que só teñen o nome, creados incluso a instancia de administracións públicas e de particulares, moitos nin sequera poderían ser considerados como colección visitables, sen recollento legal e, por suposto, sen cumpriren coas funcións e requisitos que se exixen. Arestora están aínda pendentes de desenvolver instrumentos normativos e regulamentarios que se contemplaban na Lei de Patrimonio Cultural de Galicia de 1995, figuras de interese como o Sistema Galego de Museos e a Rede de Museos que, de existir, virían por certa orde no sector, para o que rexe aínda o desfasado Decreto 314/1986, ao que habería que engadir a crónica escaseza de recursos humanos e económica. É de agardar que na nova lei de patrimonio, a falla dunha específica de museos que sempre defendemos, no seu correspondente capítulo se senten as bases que permitan estudiar este eido cultural e axuden a resolver ao menos parte dos problemas que hoxe en día lle conciernen. Queda aínda treito a percorrer e serios retos a superar para que os museos galegos exerzan o esencial papel que nos tempos presentes deben prestar á sociedade e á cultura de noso. Encomenda, por demais, de non sinxela resolución o esteo das administracións públicas e a implicación do sector privado. Hoxe, novos valores, instrumentos e concepcións metodolóxicas reclaman novas reflexións teóricas. A función e percepción social dos museos, o coñecemento do seu labor áchase en niveis non satisfactorios agás contados exemplos. Compre explorar novas posibilidades de financiamento e xestión acordes coa realidade social e económica na que nos situamos e integrar nas estrategias de desenvolvemento o patrimonio cultural como recurso económico que facilite a sustentabilidade do sector. E, como non, analizar o determinante papel que o marco normativo desempeña na función e ordenamento das institucións museísticas. Para tratar destes interesantes asuntos contamos con destacados museólogos especialistas que de seguro nos ilustrarán con adecuadas análisis que serán de sumo proveito para ter moi en conta no estudo da problemática museal en Galicia. Agardemos que desta volta, co concurso do Consello de Cultura Galega, o que aquí se conclúa logo da súa exposición e debate, de algún modo se lle tiran conta nas políticas culturais das administracións competentes e poda contribuir á necesaria ordenación e anovamento deste sector que hoxe nos convoca. No nome do Consello Galego de Museos, quero agradecer ao Consello de Cultura Galega, na persoa do seu presidente, que propiciase e organizase este seminario Os Museos na Sociedade Actual. Aos señores relatores que atenderon amablemente a invitación para a participación no mesmo e a todos vostedes, señores e señores, pola súa asistencia. Moitas gracias. Moi ben, ten a palabra agora a dona Mari Carmen Martínez Insua, directora xeral de Patrimonio da Xunta de Galicia. Gracias. Presidente, amigos e amigas, bos día a todas e todos. É para mí unha honra dar a benvida a todos os asistentes a este seminario organizado polo Consello da Cultura Galega en colaboración co Consello Galego de Museos, exemplo do bo facer dos profesionais da museoloxía de Galicia. Facer unha reflexión sobre o papel dos museos na sociedade actual implica potenciar a súa función tendo en conta a crecente sensibilidade colectiva no que atinxe a herdanza e a creatividade cultural, a articulación das novas formas de relación entre os museos e o público e o dereito de acceso á cultura. A Consellería de Cultura e Educación, a que represento hoxe aquí, fai unha aposta decidida pola Rede de Museos de Galicia que entendemos como espazos de encontro e participación nos que se articula a personalidade colectiva como unidade
dunha comunidade consciente do valor da súa memoria e do papel que xoga no diálogo intercultural do mundo contemporáneo. Creer no futuro dos museos como factores activos e revitalizadores das comunidades locais, onde o público sexa o suxeto activo que sinta o museo como unha parte da súa condición cidadá. O seu valor social trascende o papel do mero gardián dos tesouros de xeracións futuras, obrigándonos a traballar para poñer todos os coñecementos extraídos das súas coleccións a disposición da sociedade. Como apunta Giovanni Pinna, a novidade da versión moderna do museo non está en inventar e asumir novas funcións, senón na socialización das antigas, caracterizándose pola participación e dinamización cultural abertos á cooperación. A día de hoxe son 82 as institucións que conforman o Sistema Galego de Museos, un sistema que require un desenvolvemento práctico e visible no que estamos a traballar dende a Consellería de Cultura e Educación. Son moitas as necesidades que presentan os museos hoxe en día, pero tamén son moitos os profesionais que desenvolven con responsabilidade e tesón o seu labor cotián. É o noso desexo e a nosa obriga asegurar un eficaz funcionamento dos museos e das coleccións a través da unión de vontades e esforzos do desenvolvemento de estrategias de cooperación para acadar o seu recoñecemento como eixe do desenvolvemento sociocultural de Galicia. Por iso, estáse a traballar na mellora dos museos, renovando infraestructuras e museografías, catalogando, inventariando e difundindo as súas coleccións e tamén asesorando a organismos públicos e privados interesados na creación de novos museos ou colección visitáveis. Con estes desexos, doulles a benvida de novo a este seminario de museos na sociedade actual que vai servir de reflexión e punto de partida para afrontar os retos e desafíos que a sociedade actual demanda aos museos. Gracias. Eu quero decir en primeiro lugar que me complace moito que se poida celebrar este seminario aquí no Consello da Cultura Galega e por este motivo e non é por devolver as palabras que García Martínez dixo antes, sino por xusticia. Agradezo ao Consello Galego de Museos o seu traballo de preparación e de coordinación deste seminario e a confianza que deposita no Consello da Cultura Galega para que o leve adiante. E nós nos sentímonos tamén moi honrados de poder colaborar nesta dirección, porque unha das funcións esenciais do Consello da Cultura é xustamente servir de plataforma e de lugar de encontro para facer propostas ou para debatir directrices na materia cultural que poden servir e ser útiles para o sector e que, por tanto, non son excluintes, sino que son complementarias co que se pode facer noutros ámbitos e noutros lugares. Estes días estamos celebrando modestamente os 30 anos de existencia desta institución do Consello da Cultura Galega e o que me acompaña na mesa á miña esquerda, Carlos García Martínez, agora mesmo yo recordaba, formou parte da primeira sesión constitutiva do Consello en setembro de 1983 e xa naquela altura se discutía a posición das diversas institucións non só dos museos, sino de fundacións e de outras na configuración futura do Consello. Felizmente, pasaron 30 anos, el está aquí de novo, forma parte, ainda que con intervalos anterior polo medio, do plenario do Consello da Cultura e, por tanto, isto mostrase que as institucións se teñen un certo sentido e se cumplen as súas funcións para as que están previstas, axudan a transformar non só o panorama institucional, sino tamén a sociedade na que están insertas e a que se deben. En este sentido, falar de museos é falar da situación actual e da súa perspectiva futura é falar dunha institución esencial da cultura. Non só polo número, acaba de decir a directora xeral que hai 82 entidades en Galicia que se poden catalogar como museos. É un número
coleccións. É un número extraordinario nunha comunidade humana de 2,5 millóns de habitantes, que os que primeiro pensaron en facer este tipo de coleccións alá na Grecia clásica e que concibiron un museo como lugar donde o traballo das musas se pode facer presente e evidente e patente, quizá non sospeitaban que nun curruncho da Europa, do Fister da Europa Occidental, pudese haber algún día tantos acubillos para tantas musas que ali deixan o seu traballo. É unha felicidade e unha riqueza. Pero temos que poder adecuala, ayornala, poñela en valor e proxetala cara ao adiante. E é con estas ideas coas que en diversas conversas que tuvemos Carlos García Martínez e Maseu saleu esta necesidade de repensar e de facer algunhas propostas cara ao adiante sobre a situación actual dos museos e os retos e desafíos que debe acometer. Porque os museos teñen unha longa historia e teñen, creo que, un feliz futuro, pero non é o mesmo do que é o presente. E, por tanto, en certo modo, os museos exemplifican a transformación que nos últimos decenios ten sufrido o mundo da cultura, que nacido dunha concepción relativamente selectiva, mesmo elitista. A palabra colección, coleccionismo, significa que hai algunha persona que está pensando en como reunir obras consideradas moi valiosas, obras de arte, para un fin determinado, tense que facer compatible con estas demandas da sociedade actual e futura, que cada vez máis son insistentes en ter un acceso masivo e indiscriminado e a veces incluso pouco organizado aos bens culturais, e os museos son os dos lugares máis emblemáticos de bens culturais. De modo que temos que facer compatible o distintivo ou a distinción coa democracia, ou co acceso masivo, e coa rendibilidade, que se dice tamén en algúns aspectos, coa participación daqueles que son usuarios ou que se benefician do que teñen os propios museos. Isto tense que facer aquí en Galicia e fora de Galicia, e penso que en todo o mundo occidental, especialmente en Europa, onde temos un continente, en fin, repleto de museos, repleto de cultura, temos un perigo de que sexamos considerados quasi como un parque temático, pero hai que sacar algún rendimento a este propio parque temático e, por tanto, darlle a volta á situación. Non queixarnos de ser un parque temático, senón explotar as vantaxas de poder ser algo máis que un parque temático. E, bueno, neste sentido, creo que non só a traxectoria do Consello Galego de Museos, sino dos moitos museos e coleccións que existen en Galicia e a propia atención que os poderes públicos, non só autonómicos, senón locais e provinciais, prestaron no pasado, prestan na actualidade, espero que sigan prestando no futuro, mesmo entidades privadas, a este mundo dos museos da arte, permita que podamos, dentro de algún tempo, seguir pensando que os museos non só non existen, non só non son importantes, senón que forman parte dun tecido de concepción diferente da cultura, aberta, plural, disponible para todos, sin perder algún dos seus valores de distinción, que nos fará a todos, non só, espero, un pouco máis felices, sino tamén máis dignos da nosa propia comunidade e da nosa propia condición de especie humana, con memoria, con palabra, con recordos, con capacidade para disfrutar da beleza e a veces tamén para facer cousas inadecuadas, pero desas non vou contar, porque non están nos museos. Benvidos a todas e todos, gracias sobre todo aos ponentes e os que se ocuparon máis directamente desta organización. Confío en que van sair unhas xornadas moi útiles e moi proveitosas. Saben que teñen o Consello da Cultura ao seu dispor para aquilo que precisaren e nós sexamos capaces de ofrecer. Bos días e fica inaugurado este seminario sobre os museos de Galicia. Nos momentos da súa creación, o Consello Galego de Museos fixouse como un dos seus obxectivos a realización duns coloquios periódicos encarreirados a analizar a realidade dos museos en Galicia.
na idea de ir conformando unha diagnose do estado destas institucións culturais que se revelou, de certo, como preocupante. En todos estes coloquios contouse coa presencia de salientes museólogos e especialistas foráneos co fin de saber das experiencias levadas a cabo no eido da museoloxía noutros contextos europeos. Patrimonio a que aproveito para agradecer vivamente a súa presencia aquí. Faremos unha presentación breve, como dixen. Con isto non quero coartar a liberdade dos que me acompañen, pero o importante creo que é o que se vai dicir despois polos ilustres ponentes que están convidados e que aceptaron vir, de modo que Carlos García Martínez, de entrada, ten a palabra. Bom día, señor presidente do Consello de Cultura Galega, señor editor xeral do Patrimonio Cultural, señores ponentes, señoras, señores. Entre os primeiros por año. E pois, a propósito deste seminario que organiza o Consello da Cultura Galega coa colaboración do Consello Galego de Museos, analizar e reflexionar sobre a situación dos museos en Galicia hoxe en día. Para isto, compre ter en conta as correntes de debate e experiencias que acerca da problemática xeral destes centros se levaron a cabo no contexto internacional. Sen dúbida que a reflexión que saia das exposicións aquí presentadas será dun indicado interese para o tratado naqueles coloquios. Ao fin, o estado da cuestión foi reflectido en varios volumes que hoxe constitúen un contributo non pequeno a unha daquela parca bibliografía da museística en Galicia. Hoxe, transcorridos arriba de 30 anos, o estado do sector segue en parecidos niveis de precariedade, persistindo moitas das feblezas que se viñan arrastrando históricamente. Entrementres, na nosa contorna se producían e seguen a producirse sustanciais cambios no eido da museoloxía consoantes cos acontecidos na sociedade contemporánea. Ola, bos días a todas e todos. Imos dar comezo a este breve acto inaugural do seminario Os museos na sociedade actual, a situación en Galicia, unha perspectiva crítica. Acompáñame na mesa o membro do plenario e alma deste seminario, que é Carlos García Martínez, e, naturalmente, Mari Carmen Martínez Insua, que é directora xeral de